En que momento se atopa agora o proxecto tan agardado como é o da Presa? Bueno, xa vemos que a zona urbanizada de Salvaterra ten a súa parcela urbanizable, xa se instalaron aí unha empresa, Albo, creo que están en fase de que se instale Frimsa e unhas cuantas máis, e logo quedan as nosas dúas parcelas que non están urbanizables neste momento. Hai unha que está bloqueada con 1.000 de metros cuadrados, espero a súa pronto desbloqueo, para poder acometer aí xa a instalación de empresas. Nunha reunión que mantiven co presidente da Xunta, me trasladaba que estaba negociando con grandes empresas con capital basicamente chinés para instalar, eles demandan moitos metros para a instalación de empresas e esos metros precisamente están nas parcelas das Neves. Non? Esa, por un lado, me traslada tamén o presidente da Autoridade Portuaria, Carlos Botana, que estuvo aquí de visita a semana pasada, a mesma intención, non? De que, bueno, que hai negociacións con empresas, van a empezar pronto, por certo, as obras da estación intermodal, e tamén parece ser que hai algunha empresa de Vigo, non sei se Stellantis, creo que tamén nos traslada que está interesada en parcelas, non? Non sei con que fin, ahora mismo, pero bueno, o fin que sexa, vende, me extraña que sea para acometer a instalación dunha empresa de fabricación, quero pensar máis ben que pode ser para almacenaxe de vehículos, pero bueno, será xa un paso importante, sobre todo para acondicionar terrenos, non? Que é algo importante. Ahora mismo, o problema máis grande que temos antes de desbloquear eso, espero que sea breve, é o tema dos malos cheiros e o tema da biomasa. Non? Xa lle trasladén concretamente ao presidente da Autoridade Portuaria outro día nesa reunión os malos cheiros que hai por parte da depuradora que teñen aí instalada e toda esa zona de biomasa, é dicir, hai ahora mismo un bosque e iso entraña un peligro, un risco ante un incendio e faise peligroso para os veciños da nosa parroquia de Liñares e de Tortoreos. Eles, isto mismo lle trasladén ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, por teléfono e por correo, ademais, hai uns correos enviados, os correos electrónicos, e a semana que ven tendrei unha reunión en Santiago co director do IGUS e trasladei en persona estas mesmas inquietudes. É dicir, non podemos ter, con esta climatoloxía que temos con risco de incendio, esa biomasa cerca dos núcleos de población. Creo que xa empezaron tamén a traballar sobre eso e están con desbroces, pero quero que desbrocen ese perímetro. En canto aos malos cheiros, bueno, me trasladan o de sempre, que só hai unha empresa que verte aí, que é un problema de bacterias que non cohabitan unhas con outras e tal, pero bueno, eso non soluciona o problema, que me digan eso, é dicir, o problema hai que solucionalo, ben, se a empresa que está gestionando esa depuradora non fai as cousas como debe facer, pois deberán rescindir o contrato e contratar con outra empresa. É dicir, a veciñanza non pode estar soportando estes malos cheiros a altas horas da noite, da tarde-noite, e a verdade é que dificulta moito a vida normal, diaria. E logo o tema da estación intermodal, bueno, pois estamos tamén aí con a ver se habilitan tamén esa estación para os pasaxeiros, sería moi importante. Tamén houbera sido importante, pois, bueno, non deixar escapar a nosa estación que tiñamos na estación, valga de redundancia, non? Sería moi importante unha cousa ou outra ter un enlace para as persoas, non? Tanto para, imagínate, pois, para ir a coller o AVE a Ourense, todos os estudantes que temos en Ourense, ou en Vigo, ou en Santiago, as persoas do concello que traballan en Vigo, algunha deixaría o coche na estación e iría perfectamente a traballar a Vigo, eso será moi importante para nós. Todas esas inquedanzas ya se estou trasladando e espero que teñan unha resposta positiva.